Municipal de Teatro de la Línea Esmutelín, Grupo de Teatro do Colexio de Prado, Grupo de Teatro Diamantes, presenta Todo, Todo e Todo. Esto que vedes aquí é un fermoso bosque, un bosque moi coñecido por ser un bosque enorme, que non está todo explorado. É un bosque gigantesco da Galicia central. Pero ten un sendeiro polo que sendeiristas pasean moito por él. Aquí temos un grupo de sendeiristas. Están dando un paseo, son excursionistas. Neste momento, bueno, son dúas. Falta un. O neno que lle gustaba moito ir disfrazado. Aí están, son uns grandes aventureiros. Decidiron parar aí para descansar. Sentaronse a descansar. Sacaron as cousas das mochilas, sacaron fotos do entorno, pasaron ben. E estiveron un borracho ali descansando. Qué bonito sitio, ¿verdad? Merendando. Como era un sendeiro transitado, unha señora pasou por ali. Desculpade, rapaces. Vistes pasar por aquí a unha robot? Fuxiu da fábrica, andamos buscando. As nenas non sabían nada, dixeron. Non sabemos nada disso. Vimos de sendeirismo para cruzar o bosque. Entregolles unha tarxeta. Tomade a miña tarxeta. Ese robot é moi importante para o vídeo. Chamademe se o vedes. Dona Lucía, xefa dunha grandísima fábrica. Alguén estaba asexando o que estaba pasando. Era un extraño ser que estaba polo bosque adiante. Disimulaba para que non a viran. E finxiu ser unha árbore. E as excursionistas non se deron nin conta. Cando viu que pasou a señora que estaba persiguindo a robot, decidiu falar con ela, porque parecía que os nenos iban a chamar a señora se a veían. Non, por favor, non a chamedes. Farei todo o que queirades, pero sede vos, é unha señora moi mala que me ten explotada. Asustáronse. Dixeron, vaya. Vaya, como nas guerras de galaxias, como mola. Non son unha robot de combate, son unha robot de fábrica. Chámome robotina de ensamblaxe número 3, 2, 1. ¡Cero! ¡Despegue! Podedes me axudar a fuxir da xefa de fábrica? Fuxir nela, porque xa estou cansa de traballar. Horas e horas pasemos sempre o mesmo no terminarme. De salario, de comida, de descanso para o café. Unha só cultura para ver se me pode... Quero ser como as demás, traballadoras humanas. Traballar, xogar, ter unha casa, bailar. Escritei que este bosque está inventado e que nel vive unha raíña como ese poderoso. Unha só procura para ver se me pode conocer como ser humano. Pero se o que dice certo, nós tamén queremos coñecer esa raíña máxica. Iremos contigo. Si Ana moi emocionada non o podía esperar da aventura que iba a ter. E dixo berrando. Por fin, aventuras! Xa me estaba aburrindo. Veña, recollamos todo e vayamos na procura da raíña do bosque. Hola. E alá foron. Iban
buscar a raíña do bosque para ver se podía facer a maxia de convertir a robotiña nun ser humano, que era o que ela quería. Pero a señora Dona Lucía, a que perseguía o robot, atopouse cuns extraños seres que decidiron que a ían a axudar a buscar. Eran os extraños seres do bosque, un pouco malvados seres. Ben, moi novos amigos, sei que me axudaredes a tomar a esta robot. Por suposto que axudaremos, colleremos a tua robot e darnos unha boa recompensa. E o máis esqueletos somos moi bons collendo persoas. Xa verás como a collemos. Vou vos acompañar. Quero ver como faz maxia, amiga Metemedo. E alá foron, buscando. Polo bosque tamén apareceron uns extraños seres, uns seres que pertencían ao castelo da raíña. Eran gardas e habitantes. Chegaron porque ían a preparar varios xoguetes para entregar aos seres máxicos do bosque. Estaban preparando todo cando Robotiña e os seus amigos exploradores apareceron por ali. E preguntaron polo castelo. Como poderían chegar ao castelo da raíña do bosque. Podedes nos axudar a fuxir da sopa atlántica? Non. Querella? Non. Bueno, Robotiña quería pedirlle uns prodixios á raíña. É para pedirle un dos seus famosos prodixios. Estou fuerte de unha robot, quero ser humano. Entón as gardas moi contentas falaron da raíña. Para que a buscades? É para pedirle un dos seus famosos prodixios. Estou fuerte de ser unha robot. A raíña moi boa, a raíña moi guai, a raíña é genial! Aldara dixo algo de que lles perseguía a alguén. Persíguenos a xefa da fábrica donde esta robot está especializada. Entón indicaronlle o camiño correcto cara ao castelo. E alá foron, pero Robotiña quiso advertirlle sobre a persoa que lles perseguía. Se vedes a unha señora que se chama Ana Lucía, non lle digades nada, vale? Vale! E seguiron preparando os xoguetes que lles ían entregar aos seres máxicos do bosque. Pero pisándolle os talóns estaba Dona Lucía e os seus amigos, que tamén chegaron por ali. Hola, vistes pasar por aquí a unha robot? No. Ou non, parece que o neno ensinalou para o sitio que por onde marcharon. No! Imoslle facer caso ao pequeno. Estes galos de bosque son moi mentireiros. Imoslle facer caso ao pequeno. Os pequenos nunca menten. Pero como son amiga Metemedo, vamos un pouco para ti, vamos un pouco máis a para ti, mi amiga Metemedo. Mira, ves os xoguetes que usaron os gatos de bosque? Con Rosé desapareceron. Sí? Quero velo! Bruxa, patuxa, masa, potaxa, iso que é? Ok. Tacha.
saíron en dirección correcta cara ao castelo para atrapar a robotiña. Elas, chorando porque quedaron sen os xoguetes para darlle os seres do bosque, foron tamén cara ao castelo. E as choran, que barbaridade. Manera de chorar. Paseando estaba unha das capitanas do castelo. Era unha garda de seguridade. Andaba facendo a súa ronda habitual. Vaya día máis aburrido de Dios, nunca pasa nada de nada. E xusto, cando non pasaba nada de nada, achegaron os excursionistas, que xa se estaban achegando cada vez máis cara ao castelo. Ata aí, non se pode pasar. Quizás os dominios da reina e súas princesas. Por favor, sexa boa. Tu queres ser reina para que me converta en humana. Se iso pode ser. E así, pedirle un salario a miña xefa. Vacacións, días libres, cenas de empresa. Ela non entendía nada de nada, pero dixéronlle que lles estaba perseguindo. Persíguenos a dona da fábrica. Quen? Dona Lucía. Dona Lucía, pero é unha señora fantástica cunha grandísima fábrica. Cando parecía que estaban asustados porque dona Lucía era unha persona moi poderosa, chegaron dona Lucía e os seus amigos e atopáronse todos de frente. Xa te teño, robot. Volve ao traballo agora mesmo. Non quero. Quero ser como as demais traballadoras humanas. Quero ser como elas. Entón dixo Metemelo. Eso é imposible, es unha robot. Entregaré a miña máis e verás. Por Deus, amiga Metemedo, estamos perdidos. E cando estaban moi asustados porque a meiga Metemelo iba a utilizar a maxia, os outros compañeiros do castelo, os outros gardas, viron a situación e decidiron chocar contra os malosos para que caíran inconscientes. E así poder fuxir. Dixeron as gardas. Engancharon aí unha cousa, raro. Dixeron as gardas correndo. Veña, pulamos a ver a reina do bosque e as princesas. Elas saberán que facer. E alá foron. Tiveron que levantarse pouco a pouco, foron recordando o coñecemento. Preguntou a bruxa moi forte. E mirade o esqueleto o ben... Mirade o esqueleto o ben que se puxo despois do gran golpe. Ningún oso se lle desencaixou. Estaba en perfecto estado. Mirade que voltas a darlle voltas. Tiña unha misión que facer importante, non poñense a bailar. E alá foron. Todos moi presos no castelo. De feito, agora mesmo estamos no castelo. E chegaron todos ao castelo.
floral. Benvidos, amigos e amigas. Eu son a princesa floral. A princesa Pétalo tamén se presentou. Eu son a princesa Pétalo e as miñas irmãs son a princesa da luz, a princesa noite e a toda poderosa Rainha da luz. Que desexades de min, a vosa reina? Humanos. Unha dos gardas decidiu falar. Rainha Pimbobó, a robotiña está sendo perseguida por unha guerra de paz. Entón Pétalo dixo, amiga mete medo sempre está. Esa mega tola sempre facendo trasnadas. Probar esos xoguetes que estaban preparando para os seres do bosque. Algo máis? Eu quero ser humana. Pero si és un bonito robot, faz un traballo bonito, que polo que se ve, a tua dona quérete moito. Non pode estar sen ti. Nosos sabemos todo. Parece que non saber nada de nada. Robotiña está sendo explotada no seu traballo. Entón Robotiña dixo, por iso, majestades, porque son un robot. Porque son un robot. Quiero ser como os demás. Quiero ser como os demás traballadores humanos. Está ben, farías momentos máxicos de gran poder. Estás preparada? Estou. Adiante. E mentre se preparaban para facer a maxia da propia raíña que se puxo en posición para facer maxia, mirade a posición que puxo. Todos se preparaban para ver se era capaz de facer a transformación. Eu non vou tirar a música. En ese momento chegou Dona Lucía e os seus secuaces e non podían creer o que estaban vendo. A raíña fixo outra vez maxia. Estaba asombrada a humana e dixo, No, non o puedo creer. Son humana. Dona Lucía, xa puedo traballar feliz. Volvo con vostede moi ilusionada. Grazas, majestades. Sodes geniais. Grazas por ser anesos para xogar. Podríamos ir na miña casa para xogar. Dona Lucía moi enfadada berrou. Pero que fixeches? Se xa non é robot, non me interesas. E agora como es humana, serás como eles. Estás despedida. Ala, paro como todos. Pero é a nosa recompensa. Nada, vou ver se atopo outro robot que me traballe gratis. Imos tras ela. Entón, moi contentos quedaron porque Dona Lucía se marchaba e a raíña dixo, Asunto amañado, agora en paz, sede vos persoas, adeus. Sí, quero... no, primeiro dixo floral. Xogaremos xuntos a marcha da reina dos veremos a casa. Sí, quero xogar, sentir, comer, todo. Todos xuntos fixeron unha gran festa para conmemorar que Robotiña era humana e se puxeron todos a bailar. Thank you.
Thank you.